todos, benvidos a Navas da Cale, benvidos a un novo vídeo. Que tal estáis? Aquí estamos xa neste primeiro resumo semanal nesta temporada 2019. Un resumo que vai dedicado ao Entroido, porque esta foi a semana do Entroido. Esta foi a semana na que fomos a ver un montón de formacións e fomos a un montón de festas. Exactamente los días 1, 3, 4 e 6 de marzo. Así que non vamos a perder máis tiempo e empecemos xa cas críticas das formacións que vimos durante todos estes días, que son largas, extensas e pormenorizadas. Alá, estad atentos. Dale fuerte. A primeira formación que vimos durante esta semana, ou esta fin de semana un pouco máis longo da normal, foi unha das orquestras máis esperadas por todo o público de verbena. Unha das orquestras que apuntaba a sufrir unha revolución neste tempo 2019. De feito, a súa xira se chama La Revelación Gira 2019. Obviamente estamos falando da orquestra La Fórmula, que foi a que reventou o mercado de fichaxes durante este ano 2019, ca fichaxe estrella del señor Antonio Moreira Arjones, alias Peque, que daba baixa en Olympus despois de 11 anos e que chegaba a formación formulesa, bueno, con la mayor de las expectativas. Claro, Peque é unha das figuras máis importantes e máis relevantes dentro do mundo da verbena nos últimos anos. Estuvo en Alcar, fixo de Alcar un grupazo impresionante, estivo en Filadelfia, fixo de Filadelfia unha das orquestras con máis demanda do mercado no seu momento, e fixo de Olympus unha das tres orquestras máis mediáticas da verbena de Galicia. E obviamente é de esperar que a xente espere moitísimo desta Fórmula 2019 con Peque al frente, ¿no? Eu penso que é lo normal. Bueno, pues ahora vamos a facer un pouco a crítica e o que eu opino desta Fórmula 2019, como digo, dende o meu punto de vista. Antes de nada teño que dicir un par de cositas. La primeira de todas e a máis importante é que a crítica da Fórmula que vimos no IFEBI é un pouco complicada de facer. Por qué? Porque o que fixeron no IFEBI non é unha verbena normal, non é unha verbena al uso, 2 pases, 2 horas e 1 hora, non, vale, non fixeron iso, fixeron un pase corrido, aproximadamente foron 3 horas de actuación, 2 horas e 45 exactamente, nas cales hai que ver que están incluídas, pues por exemplo, o rabaño de cabras de Carlos Baute, las gitanadas de Andy y Lucas, que por cierto, non sei que pasou aí, que ahora el Jordo pasou a ser del Jado e el del Jado pasou a ser el Jordo, unha cosa loquísima. Os estilismos estrafalarios de Javi Mota e a presencia, que a verdade que me encantou e me sorprendeu moitísimo, de Edurne, vale? Pues todo iso hai que sumalo. Claro, no medio da actuación da orquesta era cando se estaban realizando a actuación dos artistas, entonces non había unha continuidade de repertorio, non había unha continuidade no espectáculo, e iso nos pode dar unha sensación un pouco diferente a que ao final podemos ter unha festa normal e corrente con 2 pases e con todo decorrido, vale? Entonces, esta crítica vai ser un pouco complicada, pero vou dar os meus puntos de vista así en xeral, vale? Nivel musical. Bueno, xa sabedes, este ano la Fórmula só lle quedaron 3 personas en riba do escenario. Despois hai moitos votadores que siguen respecto ás tempadas pasadas, pero encima do escenario hai 3 personas, solo 3, que continúan respecto á tempada pasada. Giovanetti a los teclados, a los arreglos e la dirección musical, e despois Ángel Sevilla e Alexis Brito na parte da dianteira. Son as únicas personas que continúan na formación respecto á tempada pasada. Chega Peque, chega Fátima Grande, chega Maite Leiva, chega Michael Ricoy, chega Edgar, chega, bueno, un montonazo de xente nova, que como digo xa é lo normal en la Fórmula. O sea, cada ano 50.000 cambios. Así vai, así iba hasta agora, que a orquesta sentido, sella de identidade e estilo, vamos, o que cada ano cadrá. Este ano, a nivel musical, a orquesta me parece top, me parece unha orquesta moi boa a nivel musical. Eu destacaría os saxos, creo que teñen 2 saxos impresionantes, moi dinámicos, non paran de moverse, son espectaculares. Edgar é un crack, vexolle un futuro tremendo, porque ademais creo que é moi xoven, toca o saxo tremendo, toca teclados, canta, el tío es espectacular, pero que o resto da formación sona moi ben. Me gusta, por exemplo, o baixista, como dá eses toques moi a lo Harmonía Show. Por exemplo, no disco do ano 2007, Harmonía Show, escoitase o baixo así, non sei como se di eso, cuerdenear le llamo yo. Bien, me gusta moitísimo, non sei se estaredes escoitando por aí algún toque deses. Me gusta mucho. Non sei, a nivel musical a orquesta sona moi, pero que moi ben. É unha orquesta top, musicalmente falando, vale? Por lo menos dende o meu punto de vista. Parte da dianteira, parte vocal, temos 6 vocalistas, 4 voces masculinas, 2 voces femininas, xa sabedes, Maite Leiva, Fátima Grande, Michael Ricoy, Alexis Brito, Peque e Ángel Sevilla, e unha parexa de bailarines que, bueno, eu vexolles que aínda lles falta un pouco por acoplarse, un pouco por, non sei, por encontrar o seu sitio. Me recorda un pouco a París 2014, cando trauxeron a Héctor e a Dani, que, sí, bueno, estaba bien, pero se los quitaban non pasaba nada. Bueno, pues un pouco pasa na Fórmula, que pasa, despois na París foron encontrando o seu sitio, foron sabendo como enfocalos, e ao final, pues, os bailarines en París eran casi imprescindíveis. Bueno, pues o mismo pasará na Fórmula, non? Todo é rodaxe e saber como enfocar ese espectáculo de bailarines. E despois na parte vocal, a unha dianteira que está moi ben, pero non é a mellor
mellor dianteira de Galicia, vale? O sea, cumple moi ben, é de un nivel moi notable, pero sin máis. Obviamente aí que lidera a formación é Peque, a hora de contactar co público e demais. Peque este ano sí canta bastantes cancións, polo menos bastantes máis que as do ano pasado, lo cual me alegro mucho, porque o ano pasado estaba completamente desaparecido en Olympus. Bueno, na parte musical moi ben, na parte vocal bastante ben. Canto a nivel de repertorio, a fórmula me convenceu. Me pareceu un repertorio variado, con moitos matices e moito relieve musical. Me pareceu un repertorio moi interesante. Vou vos poñer, por exemplo, a lista dos temas que votaron, vale? Bueno, non la tengo completa, pero máis ou menos para que vos faigades unha idea do que a fórmula, a ver onde la tengo aquí, do que a fórmula vai aportar durante este ano 2019, vale? A intro, bueno, a intro é, bueno, aparece Peque falando, que bueno, é unha parte que podría ser prescindible, la verdad. Despois hai un solo de batería e despois empezan con dous temas das dúas rapazas, espectaculares por cierto, un pouco diferentes, cunha letra facendo referencia a Xira, la revelación, la fórmula e tal e cual. Va, está bastante chula. Despois teñen o tema de Nadie nos va a parar, que é como un pouco o himno da fórmula deste ano 2019, e despois xa empezan con temas temas de actualidade, vale? Empezan con temas de actualidade, neste caso empezan con Muñequita Mix, Muñequita e creo que é Taki Taki, creo que está bastante ben. E despois, bueno, empezan con Perdón, Te sigo esperando, No me doy por vencido a ritmo de vals, que tamén, vaya por Dios, mira que non hai valses en el mundo que tienen que echar eso. E pois cousas moi interesantes teñen no repertorio, porque despois, obviamente, despois botan el de Lento Mix, tema este de gente de zona e tal. O tema de Fuerte, de Lola Índigo, Que ya no me llame, que tamén podía non retirar, por exemplo, poden poñer el Acá me tenés, por exemplo, ¿no? Que é un tema máis do mismo corte, pero un pouco máis deste ano. Ya me cansé Mix, el tema deste Amorfoda, Costumbres de Rocío Dúrcal a ritmo de cumbia, buenísima. Non sei que ten Peque que sempre lle monta un tema de Rocío Dúrcal a Maite, que a verdade que Maite clava a Rocío Dúrcal, pero non sei, me parece chamativo. El no soy yo a ritmo de bachata, no me gustó nada la versión, la verdad, no me gustó nada. Creo que el no soy yo podría quedar millón en cumbia o merengue que en bachata ni fu ni va. Despois fan o de We will rock you, e despois botan o tema este que canta Maite Leiva, impresionante, porque ademais o fan lo clava ella e lo clavan o resto da formación, que é o de Total Eclipse of the Heart, vale? Impresionante a interpretación que fai Maite, impresionante a interpretación que fai la fórmula. Unhas cousas que máis me gustou este ano, ademais de ser un tema diferente e un pouco distinto e tamén moi difícil de escoitar nunha formación mediática aquí en Galicia, non? Me gustou, por lo menos algo diferente, non? Pois botan Lo siento en merengue. Que tema é este? Direct. Que tema é este? Direct. Non sei que tema é este. Botan Rica y apretadita, que é un merengue, vale, de Fátima Grande cantando con Peque. El Sin pijama, un popurrí aí de actualidade do ano pasado que, bah, sin más. Derecho de admisión, tocando a gaita Peque e o acordeón Edgar, moi ben. Vas a quedarte a ritmo de cumbia, bastante ben Fátima Grande aí. E despois empeza, Es demasiado tarde, Ricky Martin, un popurrí de Ricky Martin que canta Banqui Ricoy, tamén así con un espectáculo visual bastante interesante, con uns aí, unhos destes vídeos de Jasoy, vale, moi ben. Ya no quiero nada, e despois botan La venda e despois xa van, xa foron rematando o que era a súa actuación, non? A ver, este é un pouco o repertorio así en xeral. Antes de nada, é o que vos dicía antes, o tema de facelo en plan gala. É complicado porque, claro, este repertorio non foi votado en este orden, pero claro, vosotros imaginade. Despois de Perdón, cantou Edurne, vale, por exemplo. Despois del Fuerte, cantou, creo que foi Carlos Baute. Quero decir, valorar unha formación así, por este estilo de actuación, é un pouco complicado, porque todo se ve cortado, todo se ve... non hai continuidade no espectáculo, non? E ás veces crea como un pouco de... dunha sensación rara, non? E valorar así unha formación un pouco complicado, por eso decido valorar un pouco así, decirvos os temas que votaron e xa cada un que opine o seu. A min a sensación que me deixou o repertorio, vale, a nivel xeral, é moi boa. A min o repertorio que escolleron é moi boa. Obviamente unha orquestra enfocada cara a xuventude, ten un repertorio bastante actual, pero un pouco seguindo o estilo actual, non? E tamén o estilo Peque que facía xa en Olympus, non? Facer música de actualidade, facer música da que está sonando agora, pero sempre cun toque personal, sempre con ese sello propio, neste caso da fórmula, e sempre facendo ese tipo de música, pero traspasándoa para que todo o mundo poida bailar, poida disfrutar, non? Sempre facendo cun arranxo de cumbia interesante, non? A mí, por exemplo, o arranxo de Lo siento me parece moi interesante. O arranxo de Vas a quedarte sona moi ben, cos saxos aí por debaixo, impresionante. É dicir, hai cousas moi interesantes, non? Entón, teñen un repertorio actual, pero sempre respetando o público de baile, non? Que a fórmula se pode bailar.
Ademais de que obviamente pues teñen, por exemplo, el merengue ser rica e apretadita, costumbres a ritmo de cumbia de Rocío Dúrcal moi ben. É dicir, teñen ademais temas que aparte dos temas de actualidade arranxados tamén teñen temas puramente baile que sonan moi ben. E despois teñen cousas moi interesantes, no? Por exemplo, el When I Look at You, que canta Fátima Grande, con un espectáculo así de acrobacia, sobre todo de Michael Ricoy, piano de cola, no piano de cola saindo a bailarina de aí, moi interesante tamén, me pareceu un tema que non se escoita na verbena e que tamén é un pouco diferente e que mola bastante. Que é verdade que o espectáculo recorda un pouco o panorama, pero bueno, non pasa nada, vale? O tema ese que vos decía de ese de Total Eclipse of the Heart, que está moi... que está moi ben. Que máis tema? Ah, sí, o tema este de Forever. Este de Who Wants to Live Forever. Este tema de Queen que canta Alexis Brito. Tamén un pouco de espectáculo, un pouco de escoitar, no? Boa música, un pouco de música diferente dentro do que é a formación do estilo de formación de forma. Non sei, me gustou moitísimo. E despois aparte teñen dous temas que me pareceron sorprendentes que os botaran na gala. Non sei se os botan xa no segundo pase, non sei se os botan no primeiro. Me encantaría que o fixeran no primeiro porque lle daría aínda máis matices ao repertorio, como é Santa Lucía de Miguel Ríos e Princesa de Sabina cantada por Peque. Si o primeiro pase isto tal cual, vale, con estes temas diferentes un pouco espectáculos, con estes temas de Santa Lucía, este tema de Princesa, esta parte de actualidade arranxada a baile e esta parte de baile máis clásica, bueno, máis clásica entre comillas, a mí me parece un repertorio completamente acertado e moi ben escollido. Como digo, para o primeiro pase me parece un repertorio, como digo, moi interesante, que me parece moi interesante porque, como digo, pues ten variedade, ten matiz, non é un repertorio super lineal, non é... No, é un pouco, tamén un pouco diferente, no? O rollo que levan respecto a outras formacións mediáticas, no? Da competencia. Así que a mí personalmente me parece moi interesante este repertorio, pero como digo, prefiro velo nunha festa normal e valorar ali completamente o repertorio, porque como digo aquí, os paros dos artistas, a sensación de que era unha gala, non sei, é diferente, vale? Entonces prefiro valorar nunha festa, pero así a nivel xeral me gustou moitísimo o repertorio que escolleron. Despois hai cousas que non me chaman ao repertorio, quero dicir, el Yo no me doy por vencido, pues hombre, que queréis que vos diga? Creo que pode ser prescindible. El Que ya no me llame, como dixen antes, el A cama tenés pode estar millor, ou incluso outra cumbia do estilo, pero máis modernita, que non estuvera tan queimada, polo menos na verbena, tamén. E despois, ojito, recordades que o ano pasado e este ano no ranking critiquei moitísimo a Olympus polos popurris estes calcaos a la Panorama. Pues espera, que esto aquí no acaba. Para que despois critiquen a la Panorama, Despois criticáis a la Panorama e a la París. Ah, no, es que... Pero si todas estades copiando do mismo. Si no, mirade lo que hace la fórmula. Mirad lo que falla a fórmula porque esto no puede ser oculto. Esto no es ocultable. Mirad. Quietos ahí, conozco, mira. Todos así, por favor. Dios. Ahora, ¿preparados? Mira. Pues tal cual el Tomorrowland de Panorama, oye. Eu non sei que lles... Porque claro, isto non é só un problema da fórmula, isto é un problema de moitísimas formacións. Eu non sei que lles deu agora que están yendo ao que fai Panorama desde fai anos. Non sei, me chama a atención. Entonces, o repertorio me pareceu diferente, me pareceu moi rico en matices, moi rico en variedade musical. A mí personalmente me gustou, pero si é verdade que obviamente non é perfecto, ten cousas que eu quitaría, retiraría e cambiaría. Pero bueno, eso, opinión personal. Parte musical me encantou a orquesta, parte vocal está bastante ben a orquesta, na parte de repertorio tamén me gustou moito a orquesta. Pero isto ten algo negativo a fórmula. Bueno, en primer lugar, vinos un pouco fríos, vinos un pouco que lles costou arrancar, eso sí que teño que dicir. Hai moita xente que dixo, bueno, levaban 3 meses parados, tamén teñan que ir 100%... A ver, sí, es verdad, son 3 meses de bueno, 3 meses non, seguramente sexa mes e medio e tal, teñen dereito a vacacións. Pero claro, non é o mismo facer ensaios, non é o mismo estar no local de ensaio e tal, que xa ir a directo, donde poden cambiar cousas, donde tes que variar un pouco certas cousas, donde poden pasar imprevistos, donde hai 1000 variantes, non? Entonces, nese aspecto, pois sí que hai que dicilo. Vinos que lles faltaba un pouco de soltura a nivel xeral. Tamén vin que algún dos componentes non estaba fino. Alexis, por exemplo, aún non lo vi al 100%, pero bueno, penso que pronto estará. É a primeira data en público e obviamente, pues, costa. A pesar de que levan varios meses parada a orquestra, es normal que a formación lle costa arrancar. Esto é lo máis normal del mundo. E segundo, problema musical grave, polo menos dentro do meu punto de vista. Antes vos decía, levan cumbia, levan bachata, levan merengue, levan non sei que, levan non sei canto. Sí, pero houve un problema no IFEBI, que eu non sei se foi un problema do batería, non sei se foi un problema dos arranxos, bueno, ou é un problema dos arranxos, ou non sei se foi un problema do lugar onde actuaron e por conseguinte do tema do son. Eu aí xa non me meto, pero vinlles un problema grave de ritmo, un problema grave de sonoridade, vale? O problema máis grave era que a cumbia sonaba igual que o merengue.
E o merengue sonaba igual que o electromerengue. E o electromerengue sonaba igual que a actualidade. E a actualidade sonaba... Por qué? Porque había de forma constante un bombo, un boom, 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 durante toda a actuación, tapando o resto da formación. Os metales, ás veces, casi ni se lles escoitaba. A parte de teclados, casi tampouco se escoitaba, que no merengue sempre se escoita moito o teclado. Bueno, tamén depende do gusto do técnico de son e demais, pero sempre se escoitan os teclados. Constantemente había el boom, el bombo, boom, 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 tapando o resto da orquesta. E a sensación que me daba en moitos momentos era que a orquesta era constantemente igual, ou seja, que estaba sonando igual, que unha cumbia sonaba igual que un merengue sonaba igual que pois un tema de actualidade, non sei por qué, pero eso estuvo aí de forma constante durante toda a actuación da fórmula. Sin embargo, despois pasei os vídeos grabados, paseínos ao ordenador e como que todo era máis, todo que estaba máis, non sei, como que todo se diferenciaba máis, pero a orquesta sonaba como moi empastada, moi... que non se diferenciaban ben as diferentes seccións musicais que ten a formación. E como digo seguido, el bombo. Para mostra, o vals de Yo non me doy por vencido ao principio do tema, escoitade. Bueno, pues eso es a lo que yo me refiero, que constantemente estaba ese boom, boom, boom e tapaba o resto da sonoridade da orquesta. E iso é a min o que non me convenceu da fórmula, a verdad. Bueno, pues isto foi a crítica da fórmula. Como vedes, unha crítica que non é para nada definitiva. Prefiro velos nunha festa normal e corriente, vale? Con outra formación ou con un dúo, con lo que sea, me da igual. Pero nunha formación normal e corriente, velos, ver as súas 3 horas de espectáculo, ver a ver como fan, como orgallan, como teñen o repertorio estruturado e demais. Pero a min a nivel musical me deixou moi boas sensacións e a nivel de repertorio me gustou tamén moitísimo. Eu espero que o que fixeron na gala sexa ese o primeiro pase, porque se ese é o primer pase, a mí me teñen convencido en canto a repertorio. E despois o tema do son, eu espero que se fora un problema do local, do IFEBI, ou que o técnico ou a mesa, ou que sei, non estuveran finos, vale? Porque eu espero que sexa por iso, porque, non sei, a min o resto sí que me pareceu unha orquesta decente, unha orquesta bastante boa. E como digo, polo menos eu vexo unha orquesta, pois, con futuro, con proxección, facendo unha base, empezando xa a preparar o que pode ser unha fórmula máis grande, unha fórmula diferente, unha fórmula noutra dimensión donde estaba atada agora, porque a fórmula, sinceramente, pasaron grandísimos artistas, musicazos impresionantes, tivo tempadas mellores e peores, pero nunca estivo entre as máis mediáticas, ni nunca estivo entre as millores de Galicia. En primeiro lugar, porque todos os anos tiñan 50.000, tropo 1000 cambios, e en segundo lugar, porque nunca nin encontraron, nin tampouco parecía que intentaban buscar un estilo definido para esa formación. Eu creo que Peque este ano sí lle está dando certo sentido a esta formación. E pode que este ano non esteñan aínda de todo pulidos, que aínda lle coste arrancar, que tal, lo cual é comprensible con todos estes cambios e toda esta locura, pero eu creo que poden facer unha base moi interesante para formar unha fórmula importante e moi potente de cara ao futuro. Así que, ben, e sobre todo o tema de repertorio e tal, pues me dá opciones para la esperanza con esta formación. Interesante, canto menos. Claro, o día 1 grabé como 30 e pico vídeos da fórmula. Todo lo nuevo que soltaron, que prácticamente foi todo o seu repertorio, lo grabé. Claro, o día siguiente estaba reventadísimo, perdido del cuerpo humano, e dixen, non vamos a ninguna festa, vamos a dar unha vueltita por aí, pero nos volvemos a casa rápidamente porque tengo muchas ganas de tirarme en cama. Así, a lo loco. Así que o sábado non fomos a ninguna festa, que non tiña pensado ir a Cedeira a ver a Israel. Que se le va a hacer. Bien, esto foi un pouco o planning do sábado, como veis, intensísimo. O sábado non fomos de festa, pero o domingo sí. Bueno, un diazo impresionante, un solazo, un calor, temperatura tropical. No, en verdad foi unha mierda de día, ventou todo o día, choveu a canadas, unha cosa loquísima, pero nós, como vos verbeneiros alocados que somos, dirixímonos cara a unha festa. En este aspecto fomos directamente á festa do Entroido en Betanzos, que este ano cambiaronos do martes ao domingo. E fomos ver ali a Orquestra Foliada da Coruña, unha orquesta que eu tiña bastantes ganas de ver este ano, porque tiña moitos cambios, sobre todo na parte vocal, e porque fai 2 anos era a última vez que a vira, e a mí personalmente me convenceron. Unha orquesta moi estándar, moi de baile e tal, pero que funcionaba moi ben, non? Así que este ano pues tiña bastantes ganas. Bueno, unha orquesta que a nivel musical me gustou moitísimo, me convenceu moitísimo, unha sección de ritmo de bastante nivel, unhos metales que sonaban moi finos. A verdade é que a nivel musical nada que reprochar esta formación, creo que deste estilo é das que mellor sonan, vale? Unha orquesta que queda moi ben nese aspecto. Vocalmente me parece tamén unha orquesta de bastante nivel, con bastante calidade, además con registros diferentes, os dos rapaces manteñen moi ben o nivel, as dúas rapazas tamén teñen moi bo nivel, unha rapaza cun tono moi agudo, a outra rapaza
rapaz a outra rapaza cun tono máis grave, pero a verdade é que vocalmente tamén me convenceron. E incluso poden chegar a sorprender, o vocal está bastante ben. Non sei, a parte musical e a parte vocal, a verdade é que me gusta, non? E despois empezando fixeron 2 pases. A ver, isto para xulgar o repertorio nesta festa tamén hai que tener los gordos, porque claro, fixeron 2 pases, choveu toda a tarde, bueno, choveu polo menos o primeiro pase, entón o primeiro pase casi non había xente ali, estábamos todos resgardados na parte dos soportais xusto enfrente onde estaba a orquestra, que é na Plaza Garcías Naveiras, onde se botou o globos, onde reventou o globo este ano. Bueno, pois ali poñen un escenario, entonces poñen de frente á zona de terrazas, á zona dos soportais, non? Entonces estábamos todos ali. Pois claro, eles facían o repertorio máis ou menos que normalmente teñen para o primeiro pase, non? E despois no segundo pase repetiron algún que outro tema do primeiro, porque parou de chover, a xente se foi para ali, entonces, bueno, hasta certo punto, pois entendível nesas condicións, non? Porque eu non creo, porque polo que eu vin noutras fai 2 anos foliada, pois non repetían temas, polo menos non desa forma. O que pasa que, bueno, dicían, bueno, pois vamos a botar isto, porque agora xa que temos xente diante, pois polo menos que bailen, non? Lo cual é normal. Pero bueno, así unha versión xeral do repertorio. Un repertorio de baile, puramente de baile, con moita cumbia clásica, moita cumbia de billos, el golpe con golpe, la reina de la cumbia, non sei como se chama estes temas que están bastante ben. Algún que outro tema así dese estilo de baile, pero un pouco diferente, sin ser tan queimado da verbena, que tamén está bastante ben. Tira moito pola ranchera, creo que tamén teñan algún paso doble, algunha copla. Bueno, é un pouco ese estilo que teñen, non? A mí personalmente me parece interesante. E o máis bon que ten esta orquesta é que si é verdade que o repertorio non é lo máis wow rebuscado del mundo, é un repertorio moi estándar, un repertorio moi de baile, un repertorio moi de toda a vida, un repertorio moi pontevedrés, por dicirlo de alguma maneira, pero un repertorio moi efectivo, que fai bailar a xente, que está moi ben, que queda moi ben, que a xente lle gusta e sobre todo está moi ben executado. E cando é un repertorio, a pesar de que está ben executado, pois a xente como que se anima, non? Sei, Foliada é como que sona moi a baile, é unha orquesta moi de baile, moi... É que non sei como dicilo, pero a súa sonoridade é como que a xente como que lle invita a que a xente baile, non? E, coño, pois a xente que estuvo ali bailou, incluso mirade este motorista que estaba ali ca moto ali parado, e mira como baile, mira, vete pa aquí, vete, bueno, pois quero decir que é unha orquesta que si é o repertorio moi estándar, pero fano tan ben que a verdade é que invitan a que a xente baile, non? E iso está moi ben. Además teñen moi bo contacto co público, teñen moi bo rollo, está bastante chulo, un repertorio estándar, pero que funciona moi ben, moi efectivo, moi ben executado. A min a nivel musical e a nivel vocal, como dixen antes, a orquesta me gusta moitísimo. Despois, claro, ao final do segundo pase, claro, a primeira parte botaron por lo menos 2 ou 3 popurris de baile, non? De cumbias e de rancheras así repetidos, e pois si é verdade que botaron algún tema non de actualidade, pero algunha bachatita, algunha cousiña destas, e despois, por exemplo, botaron La Venda e un popurrí de 2 temas da Pegatina, que a su vez compuxeron La Venda para un doté para ir a Eurovisión, que lle chaman Heridas de Guerra, e la outra era Lloverá y lloveré, que son temas que molan mucho, estes temas da Pegatina son moi de verbena, son moi dese rollo, e a verdade é que teñen moi bo rollo. A mí me gustan os temas de la Pegatina. Non solía escoitar moito a Pegatina hasta agora, pero non sei, para a verbena, a verdade, polo menos no segundo pase pega moi ben. Ben, me gustou esa parte tamén do repertorio. Despois fixeron algo de rock, pouquiño, pero alguna pincelada, pero a verdade é que lles quedou moi ben. E do repertorio non vou falar nada máis, porque me parece injusto valorar o repertorio de Foliada polo que fixeron en Metanzas, porque a situación, as condicións e tal eran as que eran, e polo tanto, pues, bueno, fixeron o que máis ou menos puideron e o que eles creron que era necesario, porque, bueno, oye, é normal, non? No primeiro pase botamos baile, no segundo pase botamos tamén baile, porque, joder, no primeiro pase non había ninguén ali, que queredes que vos diga, completamente normal. Pero a nivel musical e a nivel vocal, que eso sí que se pode valorar xa de forma bastante clara, me parece unha orquesta que queda moi ben, a verdade. Bien, el lunes tamén fomos de festa. Tocaba o Entroido de Cariño, da localidade máis animosa del mundo mundial of the world, vale? Ali íamos ver a orquestra New York, unha orquesta que tiña moitas ganas de ver. A última vez que os vira fora no Closing Tour de Silleda o 5 de diciembre, donde vaya, fai 3 meses, Jesucristo bendito de nuestro Señor, madre mía, Jesus Christ, oh Dios bendito. E a verdade é que tiña moitas ganas de verlo, porque, como xa sabedes, tuveron moitos cambios. En Silleda, creo que era a primeira actuación, estaban un poquito aí nerviositos, a orquesta estaba un pouco como moi encorsetada, faltaba, non? Faltaba rodaxe e se notaba. Entón, eu tiña ganas de verlo xa con 3 meses de rodaxe, con 3 meses xa de actuacións, e a verdade é que o que vin o lunes me gustou moitísimo. Unha orquesta que a nivel musical sigue mantendo un nivel buenísimo, unha orquesta que mantén unha esencia, un estilo e un sello personal a nivel de arranxos tamén moi propio, moi deles, lo cual tamén me alegro moitísimo. Unha dianteira que siguen aí os seus 2
puntales centrais que son Alejandra Pais e Isabel Asensio, parecen dúas vocalistas impresionantes. E despois os novos, que xa sabedes, Richard, Alfred e Santi se foron da orquesta. Chegou Dani Aguilera, chegou Kevin, que non estaba na verbena, é o primeiro ano que está na verbena, e Unai, procedente da Armonía Show. E a verdade é que os vi moito máis soltos, con moito máis contacto co público. A Kevin, vamos, unha progresión tremenda dende que o vin en Silleda. En Cariño vinos moi ben, vinos xa moi soltos. E a nivel vocal, cuidadito con New York, porque na parte feminina como na parte masculina teñen moitísimo nivel, moitísimo nivel. A mí personalmente me gustaron moitísimo. E despois no repertorio, bueno, pues obviamente estrenaron temas novos, que non me acuerdo, porque claro, estoy en proceso de conocer los temas que están saliendo y no me acuerdo de momento. Bueno, empezaron ca intro, a intro é a misma do ano pasado, con el patio y tal y cual, que está moi chulo. Despois botaron La Venda, ¿vale? Que ya me temo yo que nos vamos a chupar venda hasta final de año en todas las orquestas y a veces hasta 2 o 3 por fecha. Que eu xa estou disposto a pejarme un tiro, así de claro vos lo digo. Dios, madre mía, el camina deste año. Despois da venda votaron Perdón, Imposible y Vas a Quedarte. Creo que así en modo cumbia. Non recordaba moi ben, pero creo que en modo cumbia, porque non lo grabé, porque estaban en tarima. A tarima non era moi alta, había un montón de xente, toda disfrazada, e como xa sabedes, os disfraces ás veces levan así un jorros así, imposible gravar. Grabei algún tema, pero pouca cousa, e además mal, pero bueno, los voy a subir igual. Votaron ese popurrí tamén que lles quedou moi ben. E despois que máis votaron? Hai un merengue que canta Dani Aguilera. Bueno, Dani Aguilera, o ano pasado xa me sorprendeu un Compostela, xa me pareceu un tío tremendo. Pero este ano New York, hai ojito con Dani Aguilera, a mí me gusta moitísimo. Presenta, ten simpatía, ten facilidade de palabra e canta a Dios, ademais, Dani Aguilera. Me parece un fichajazo tremendo por parte de New York. E cantou un merengue que es este. Me tengo que ir y no es por ti con... Que ademais de non ser un merengue chatarrero, ser un merengue destes que necesita voz, ten un arranxo, ten unha sonoridade, ten un... que me gusta moitísimo. Aí o saxo, non sei, buah, moi bien son este merengue, me gusta moitísimo. Teño ganas de escoitarlo no seu escenario co equipo inteiro. A verdade é que este día, a ver, a xente que había non escoitaba ben, pero a xente estaba... Entonces claro, é lo que pasa, pero bueno, típico das festas na carpa. Teñen eses temas, botaron unha bachata, creo que Quiéreme, que canta Unai, tamén moi ben. Botaron tamén Teléfono y Sola a ritmo de cumbia, que ese sí teño grabado, que tamén sona maravillosamente ben. A verdade é que, volvo a repetir, en tema de repertorio, en tema de arranxos moi ben. E despois botaron Cuando nadie debe de Morat, cara ao final do primeiro pase tamén moi ben. Que por certo, me la dedicou aí Dani Aguilera. E fixo alusión al Cansina. Muy bien hecho. Saludos para Dani. Dani, ¿qué tal te va la vida? También saludos a Alejandra. Bueno, saludos a todos, ¿vale? Saludos a toda a orquesta de New York. Nada, muy ben. A mí personalmente o novo que estrenaron do repertorio, sin ser unha cantidad de temas loca, lo cual veo normal, porque hai moita xente que dice, xa, estamos nun momento no que buah, solo estrenaron 6 temas nuevos en marzo. A ver, por favor, un poquito de sentido. Esta xente traballa, actúa, hai que tal. Ademais, New York é un pouco como París e como outras orquestas, que para sacar un tema ten que estar 100% pulido, se non, non lo sacan. Lo cual me parece moi acertado. E iso leva ao seu transcurso, ademais de que están facendo constantemente actuacións, non? E aparte, non ten sentido estrenar 50 temas xa en marzo, porque se non, en junio está o repertorio 100% queimado. Por lo menos así que esteña queimado unha parte del sol. Entonces, me pareceu incorporacións moi interesantes e sempre con ese sello, con ese estilo de New York que me parece, como digo, tamén moi interesante. E xa como puntualización final, vale, estes temas todos los estrenaron, pero que ademais tamén estrenaron un tema, ou polo menos vi eu por primeira vez un tema en New York que a mí, cando llegué a ese momento dije, what? My God, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? What happened? ¿Qué ha pasado? O tema ten un título demoledor, se chama Patatas con alioli. E ademais ten coreografía. Cuidado, que la coreografía es chunga. Si non, mirad. Patatas con alioli, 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 patatas con alioli. A ver, que o tema está ben. El tema deste de así medio coñero, contactar co público, venga pa aquí, venga pa allá. Mola, yo no lo voy a negar. Espérame, chatarrero tamén es un cacho largo, Pero bueno, ahí está. Que me quedé todo roto cuando escuché las patatas con alioli, la verdad. Va, mira, está ben, total. Non é do peor que se escoita na verbena, tamén me lo digo. Bueno, pues en definitiva, New York, musicalmente moi vos, vocalmente este ano me parece unha dianteira
moi boa e creo que ten moito que dar, con moito recorrido e un repertorio que manteñe moito do ano pasado, pero o novo que foron metendo me interesa moitísimo, me gusta moitísimo, sempre con ese sello e sempre con esa seña de identidade propia de New York, que sempre me gustou. E por outra parte, vinos, vamos, moitísimo máis rodados, moitísimo máis sueltos e moitísimo mellor que cando os vin no Closing Tour, lo cual es normal, porque no Closing Tour creo que era a primeira fecha e agora estamos en marzo. Me tiré buena pinta este New York 2019, A mí me gustou o que vin en Cariño. O sea, me gustou. Bueno, pues o mércores 6, lo que viene siendo mércores de Cinza de toda a vida, desplazábamos ata o concello de Fene, ali donde está la antigua y grandísima Astana, ali donde se produciron aqueles superpetroleiros, el Santa María e todos estes. Pois resulta que ali fomos a ver unha orquestra, porque ali todos os mércores de Cinza de todos os anos fan o festival de comparsas, o desfile, que va ali un buñeco e echan allí unos fuegos de artificio e sempre levan orquestas, non? Ali ten ido, por exemplo, Abanico, Players, New York, o ano pasado, este ano, pois tocaulle a Olympus. Un día que, madre mía, vaya tarde que pasamos de vento, de auga, unha cousa así como domingo, pero peor. E de feito Olympus tuvo que tocar desta forma, senón estades vendo aí unhas fotografías onde tuveron que deixar o escenario completamente baixo, á altura dos hidráulicos, sin extensións ni nada. Chama atención que unha orquesta desta índole, que unha orquesta deste peso, que unha orquesta tan mediática e tan importante como é Olympus, decida tocar desta forma. A ver, outra forma non tiñan. Ou actuaban así, ou actuaban dentro na carpa en tarima, ¿vale? Porque era impracticable, porque a tarde estuvo tal. Pero normalmente suele ser complicado ver as orquestas mediáticas tocar co seu escenario tan baixo, sin as pantallas postas e con 4 robóticas por ali bailando, ¿no? Suele ser chamativo, pero a mesma vez é como que, oye, pues mira, bien, me gusta porque se puido facer a festa, porque de noite estuvo unha noite bastante curiosa, o problema foi a tarde, a forma de montar e tal, que aí sí que lo tenían complicado, e bueno, oye, por lo menos, mira, guai, me parece correcto. Si verdade que creo que o escenario de Olympus ten esa posibilidade, creo que o escenario de París e Panorama, polas características que ten e demais, eu non sei se o poden montar desta forma, pero bueno, da igual, que actuaron desa guisa, porque a verdade é que non quedou outra. Olympus, unha orquesta que eu xa o viña avisando o ano pasado, que eu xa o viña avisando a principios de tempada ali por xaneiro, e que eu volvo a avisar agora en marzo. Cuidado con Olympus na zona de Ferrol, cuidado con Olympus na zona de Villalba, que poden ser unha das orquestas que máis xente arrastran aos campos da festa. O ano pasado arrasaron por onde pasaron nesta zona, e este ano non van ser menos. Está gustando moito, está contentando moito co público. Na zona de Villalba xa foron a Aranzós, xa foron a Soeixo, teñen fecha pechada en Corbelle a semana que ven, teñen, bueno, esta semana ou sábado, teñen en Labrada, están tamén en Vilares, en Guitiriz, quero dicir, cuidado con Olympus, que en certas zonas vai a arrasar ca cantidad de xente que vai levar as festas, vale? E hai moitas comisións que están accedendo a meter Olympus, porque funciona ben, hai que recoñecer que é unha orquesta que funciona ben. Bueno, desde a última vez que os vin, a verdade é que pouco cambiaron, si é verdade que vin a un Eulícer moito máis empastado e moito máis en comunión co resto da orquesta, xa vin a Eulícer un pouco máis dentro do seu ritmo. A última vez que o vira foi en Soeixo e creo que levaba 2 ou 3 fechas ca orquesta e a verdade é que parecía que estaba un pouco descolocado, pero bueno, ahora non, ahora parece que está bien la cosa, guai. E un pouco a miña opinión vai en línea das opinións que eu fundando de Olympus durante as primeiras veces que a vimos, en Lanzós, en Closing Tour e en Soeixo. É unha orquesta a nivel musical, para mí unha das top, unha das millores, unha das 5 millores a nivel musical. Ten unha dianteira este ano realmente boa, ao final quedoulles unha dianteira moi curiosa, con Néstor, con Eulícer, con Tania e con Nakari, e despois tamén con Jorge. Teño moito contacto co público, busca moitísimo o público, sobre todo Jorge, sobre todo tamén Néstor. A nivel de repertorio me parece que a orquesta está indo por bo camiño. Si é verdade que, por exemplo, el tema de la piña e el gas, que votaron en Soeixo no primeiro pase. Esta vez votaron no cara ao final, só fixeron un pase, vale? Fixeron 2 horas e 3 cuartos ou, bueno, prácticamente as 3 horas. Votaron no cara ao final, entonces supoño que eses temas irán para o segundo pase, lo cual me parece mucho máis acertado que votaron no primeiro, porque el tema de la piña e tal, en primer pase, pues no, vale? Pero en xeral me parece moi bon o que están escollendo, el e que pasó, el tema este que vote Eulícer despois del que pasó no mismo popurri, como están arranxando os temas da actualidade, como se están montando os popurris. Me está gustando como están preparando, como están organizando, como están esquematizando o repertorio. Me parece que é un repertorio acertado, un repertorio ben escollido e un repertorio bastante chulo, ademais con esa sonoridade, con esa potencia musical que nos outorga unha orquestra da calidade que ten Olympus. Así que, de verdade, para mí unha das orquestras que máis me está gustando neste inicio de ano, para a miña sorpresa, porque eu esperaba de Olympus bastante pouco neste principio de ano e casi nesta tempada 2019, sobre todo antes de que se souberan as fichaxes e non polas fichaxes, sino polo cambio tan grande que iba a sufrir a orquestra. E ao final as fichaxes me foron convencendo e despois o que está montando tamén me está convencendo. Así que neste inicio de tempada Olympus me está parecendo unha orquesta moi curiosa, moi chamativa e que me está gustando. ¡Ay! Que se me olvidaba.
Estaba ahora recollendo todo o tingeladado este de... sabes? De la mierda esta de gravar e tal. Mira, xa non teño ningún póster colocado ni nada. Porque vos tiña que decir que Olympus estrenou algún que outro tema novo no repertorio, vale? Estrenou o tema este de... Con calma, creo que se chama. Con calma, nani, nani... No, ese é acá. Non me acordo como se chama, a ver. Esto es de La París. Buah, tengo unos vídeos de La París grabados ayer que vais a flipar en colorinchos, A ver, ¿dónde está Olympus? Olympus, Olympus. Con calma, ahí está. Con calma. Mira que ben sona, mira como actuaron, Pero lo dieron todo, Con calma. Pois ese é o tema que estrenaron, bueno, que lles vi por primeira vez no repertorio este pasado mércores. Lo dejo aí. Bueno, pues esto... ¡Ahí va! Bueno, pues esto foi todo neste vídeo de críticas. Espero que vos gustara o vídeo. Se vos gustou, por favor, dejar un me gusta, Cadrollo verde, ni más ni menos. El rojo no. El rojo no, que es para Olympus, ¿vale? Y, si non vos gustou o vídeo, por favor, non darlle no me gusta, que queda feo. Mira de que cousa bonita me fixeron no entroido de Fen, Mira de que cousa bonita aí con el símbolo de no me gusta, Buah, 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 espectacular. E aínda non vistes o que pon no outro lado. E así xa, de paso, vos lo digo. Por favor, con este vídeo que tedes que facer é compartir, comentar e opinar. Está en desorden, pero bueno, se entiende igual. E para todos aqueles que queirades ver cosas nuevas, fotos chulas, yo haciendo el gilipollas, podesme seguir tamén no Instagram, @Rubén_pb_vx, que tamén Rubén, por Dios bendito, podías haber puesto el nick un pouco máis largo e un pouco máis complicado. Pois sí, esto me fixeron no entroido de Fene. Sí. Dúas rapazas, moi conocidas por mí, por cierto, resulta que se disfrazaron de mí. Bueno, dile que se disfrazaron de mí o dile que se disfrazaron en general de youtubers, vale? Pero bueno, que fixeron aí cousas especiales. Estades vendo aí algunhas imágenes inéditas, estades vendo aí como se lo pasaron, como me imitaban, incluso algunha cousa por algún sitio aparezo eu, algunha fotografía por aí, yo con un gorro aí de Chaplin, que tamén, madre mía querida, que mal me queda. Nada, como podedes estar vendo, mirad que cousa bonita. Lo máis espectacular de todo foi cando vin esta obra de arte, que dixen, hostia, si me pones aí un procesador de imagen, xa casi podo gravar con isto. Mirad de que cámara se curraron, Mirad a qué cámara se curró ahí la señora Alba. Saludos desde aquí. Mirad, es que se parece un huevo. Mirad, hasta tienen aquí la pantallita, tienen esto para proteger la lente. Ahí, mirad por aquí. El micrófono, aquí con calcetín. Buah, nada, se lo curraron un huevo. La verdad, elas moito non se parecían a min, pero o resto da buchinchada que fixeron, vamos, maravillosa, Madre mía, espectacular. Es que se parece un huevo, Eu de verdad que si non fora porque é bastante máis grande que a cámara, es que se parece, a ver, aquí está o micrófono, igualito, de verdad, un traballo impresionante, el botón del zoom aquí, bueno, impresionante, hasta aquí ten o protector da lente, increíble o traballo, a verdade é que me sorprendeu moito para ver. E nada máis, dende aquí gracias a Talía e... gracias Alba, por facer estas cousas e, bueno, pues por darnos un pouquiño de divertimento aos demais tamén, no? Que ás veces tamén nos fai falla e axudarnos un pouco a pasalo ben, no? Neste caso na festa do entroido en Fene. A verdade é que me lo pasei tete ese día, entre que gravei pouco e estuve ali, moi ben. E coño, que faigan estas cousas, pues non sei, a mí, Dios, me emociona. Nada, gracias de verdade, vale, e que nos vemos en el próximo vídeo. Recordade, dadle a me gusta si vos gusta, se non, non lle dades que queda feo, e compartid, comentad e opinade, e nos vemos en el próximo vídeo. Por cierto, a todos aqueles que estedes preocupados, a partir desta semana que ven, deste día 11, empezo a traballar polas tardes en funciones comisionales. Que quere decir isto? Que empezo a pedir polas casas en Santa Mariña, así que probablemente os vídeos se retrasen máis do normal. Que sí, que últimamente non estaba subiendo ningún vídeo los días que prometía,
pero ¿qué queréis que le haga, sabes? No cobro de esto, no vivo. Pues ahora vai tardar más, ¿vale? Porque claro, por las tardes vou estar ocupado, por las mañanas vou estar ocupado, terei que gravar o fin de semana e a la semana siguiente de ver unha formación é cando subo o vídeo da crítica. Por si no, non dou feito. Os aviso por si las moscas, ¿vale? E nada máis, darlle saludos aquí a Talía, a Alba, a Javi e a toda la tropa, darlle as gracias por facerme divertir moitísimo durante estes días. Ala, xa escarallei todo. E nada, que nos vemos en el próximo vídeo, chavales. Adeus. Por cierto, os dejo un bonus track. Buah, vais a flipar con lo que vais a ver en este vídeo. Buah, loquísimo. Loquísimo. Hoy yo salgo de mi casa a buscarla a ella, la mujer que yo amo con el alma y por eso me voy tras de ella. Mira, mira, zoom para adelante, zoom para atrás. Mira, mira, que mira, mira. A ver. Por amor, dímelo. No quiero. Oye, na calle de Rubén Pérez. No se debe escuchar. Vamos a hacer una entrevista a Rubén Pérez. Hola, Rubén.